A través dunha iniciativa parlamentaria, o BNG da Barbanza volve a reclamar a recuperación ambiental da zona da Ribeiriña, coa retirada da antiga nave de Adasa ali emprazada, culminando así dunha vez a actuación de rexeneración realizada pola demarcación de costas. Por esta razón, os nacionalistas instan á Xunta, xa con competencias no litoral dende o ano 2023, a que acometa dunha vez a compra das instalacións abandonadas e que se atopan moi deterioradas, para derrubalas e seguir co proxecto de recuperación ambiental integral da zona. Unha reclamación que os nacionalistas xa lle fixeran ao goberno da Xunta en novembro pasado, a través dunha emenda por un importe de 1,2 millóns de euros aos orzamentos deste ano e que non foi tida en conta. E agora volvemos outra vez a decirle á Xunta: oiga, vostede ten competencias sobre o litoral, vostede ten os recursos económicos, o Concello é unha administración que non pode soportar máis competencias que non son propias. Polo tanto, fágase cargo deste edificio, merque este edificio, sanee a zona, derrube o edificio e continúe a recuperación que xa se iniciou dende hai anos para rexenerar definitivamente toda esta zona. Por outra banda, o BNG tamén lle exixe ao Goberno Central unha solución definitiva para os vertidos na Ribeiriña, ao ser esta administración a responsable a través de costas dos traballos de rexeneración realizados e que a día de hoxe aínda non foron resoltos. Que si Costas do Estado foi o responsável desa obra, de toda a obra de recuperación, e os vertidos efectivamente se están filtrando desa obra que se fixo, é Costas do Estado quen ten que levar a cabo de xeito breve, de xeito rápido, ten que levar a cabo a erradicación desos vertidos e ten que buscar unha solución definitiva. Non podemos alongar unha situación de verqueduras á ría.